fixar a poboación no rural e mellorar a calidade de vida dos seus veciños. Estes son algúns dos obxectivos do Plan de Fixación da Xunta de Galicia dotado con 231 millóns de euros. Hoxe en Pontevedra, a conselleira do Medio Rural presentou unha das iniciativas concretas, o acondicionamento de camiños rurais de titularidade municipal. Pois esta é unha medida eminentemente rural e, polo tanto, as comunicacións que haxa tanto para ampliar como para mellorar teñen que ser dentro do ámbito rural. Ben é certo que entendemos dende a Consellería, dende a Xunta de Galicia, que debemos ser áxiles e, polo tanto, os criterios son máis flexibles, pero dentro deses criterios flexibles predominan o que as comunicacións, sobre todo as dirixidas a explotacións, as dirixidas ao ámbito forestal, porque si ben é fundamental ter boas comunicacións para que a xente viva no rural, tamén son fundamentais noutro eido, como sabedes, e son pois ser quen de atallar os lumes no verán. Coa fin de conseguir a cohesión territorial, Medio Rural destinará 3,2 millóns de euros para a provincia de Pontevedra, dos que 318.000 recaerán en concellos da comarca de Osalnés. Hoxe o plan foi presentado aos rexedores e concelleiros pontevedreses. Hoxe, co equipo da Consellería de Medio Rural e, por suposto, co delegado de Pontevedra, pois vimos a presentárllelo para que nos trasladen todas aquelas dudas que puideran xurdir de cara á presentación de proxectos e posterior certificación para que, por parte da Consellería, se poida pagar o 100% da obra, excluindo o IBE, que non é subvencionable. Estes fondos, que se repartiron de acordo coa Federación Galega de Municipios e Provincias, permitirán actuar nuns 650 kilómetros en toda a comunidade ao longo dos vindeiros 2 anos. En toda Galicia o investimento será de 16 millóns de euros.